non dar media volta quando sea violencia nos intenten silenciar. Unidos todos ante este asesinato, la identidad de la forma de vivir. Avanzaremos cara a un nuevo modelo, con apoyo mutuo podemos resistir en pie. Mil berros, la rúa, portenas, nosas rías, mil voces, unidad, os gatos asesinan. Mil berros, la rúa, portenas, nosas rías, mil voces, unidad.
de xente ceibe como o vento ou as ondas do mar. Un vento rebelde que ven de lonxe agora. Nos nomeámonos furacán. E agora que sone a música da colectividade coas súas historias de cuncas, terra, dignidade e mar. Salvaterra do Miño, Río Torto, Pardiñas, Cangas, Orde, Poulo Manselle, Monte Alto, Monteferro, o Coure. A nosa música é do povo e é para o povo. Historias dunha terra de cuncas e de mar, que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. Camiñar e facer camiño, escoitar. Rebelde, unida e alegre, a mocidade activa. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Chegou o día no que nos tocou falar. Míranos, queremos ser alternativa. Son voces novas que non poden silenciar. Sairán o vento en contra como é habitual. Pensar, reivindicar o noso espanto. De cada golpe poderemos aprender. De voltar sempre o camino, de verdad porque como é que estamos vivos, como que estamos vivos. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Sí. Foi longo tempo de dormir e non soñar. O despertar comeza aquí a nosa revolta. Escribiremos nas paredes outra vez. Pode ser que alguén o lea. Todo é posible se o podes imaginar. Agora sí, por fin chegou a nosa quenda. Mozos e mozas convencidas de portar. Esta vez a flama que desmeca velo. E queremos ver que imos en serio. Non será sincero. Gañar a partida, ninguén o dixo. Mas non temos medo a erguernos un día cos puños pechados. Que ninguén nos diga como é a maneira de plantarlle lume para coller as mouras de o noso camiño. E nos decidimos a forma de ataque a este sistema. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. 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 Estamos aquí na mellor tenda de moda alternativa de Vigo, La Roca, na casa de Cris, festexando, bueno, asinando discos de estes 10 anos na rúa, que acabamos de editar un disco en vinilo e aquí estamos asinando para toda a peña. A este disco se chega despois de 11 anos e medio de andadura, ¿no? Despois de rematar a gira de 10 anos na rúa e como colofón, pois queríamos ter algo físico de recordo
que mellor recordo ou que mellor souvenir que un disco de vinilo, no? Que tanto coida o son e que tanto mima a música. Todo de alguna forma, había que rematalo e así está perfecto. Sí, está guai poder ter eso, o primeiro vinilo coa nosa voz, coa nosa música nas nosas discotecas, no? A gira de 10 anos na rúa, pois 3 días despois comezamos outra nova aquí no país, unha gira a nivel galego que se chama De Cuncas e de Mar. É un tour galego de 7, bueno, ahora acabamos de ampliar a 7 cidades. E, bueno, aquí en Vigo vamos a estar dentro de nada, o sábado 14, despois pasaremos pola Capitol en Santiago, pola Sala Berlín en Ourense, un festival en Lugo, e temos tamén o Aturuxo, o noso Aturuxo e Bueu, Ferrol na sala, non sei que, 8, bueno, Super 8 de Ferrol, eso ostras. Si, estou farto de sabelo. Estamos tamén pendentes ahora de editar unha reedición de Utopías Emergentes, pero totalmente en galego, para apoiar aos presos políticos, aos presos e presas galegas independentistas que están a sufrir unha tortura moi radical por parte do Estado español, sendo trasladadas a cárceles de, bueno, moi lonxe de aquí, e facendo que as súas familias non poidan visitalas, e sendo aparte condenadas pois dunha maneira brutal, no? Entón ese é o noso grande área para colaborar con esta causa e que, bueno, poidan vivir estas persoas un pouco mellor dentro do que lles toca en este sistema capitalista asasino. Convidábamos a todos a que o día 14 sábado celebremos o carnaval xuntos na fábrica de chocolate en Churruca.